O presidente da Deputación José Tomé e o alcalde de Pol, Lino Rodríguez, asinaron un convenio de colaboración polo que a institución provincial destina 80.000 euros para que o Concello acometa melloras no complexo deportivo e amplíe a rede de abastecemento de agua en varios núcleos rurais. Polo que respeta as instalacións deportivas, grazas a este investimento da Deputación, levarase a cabo un conxunto de actuacións no pabillón para mellorar, por unha banda, a eficiencia enerxética, ca instalación de novos paneis solares para a obtención de auga quente. A enerxía sobrante empregarase para dar servizo á rede de iluminación do complexo o que reverterá nun aforro enerxético considerable. Tamén se acometerán labores de mantemento da infraestructura, como o cambio de cuberta e o reforzo da estructura, xa que a instalación sofre pingueiras polo paso do tempo, o que provoca que a humidade penetre nos piares e os dane. A rehabilitación e mellora desta dotación deportiva beneficiará especialmente a xente máis nova, xa que este pabillón deportivo é o que utilizan os escolares do CEIP Rosalía de Castro de Mosteiro en horario lectivo, e é de uso deportivo para actividades extraescolares. En canto ao abastecemento de auga, grazas á colaboración económica da Deputación, o Concello poderá mellorar a rede de subministración de auga da liña de abastecemento Arcos e Bouzoá, onde hai continuas perdas de presión. Por outra banda, ampliarase a rede ata o núcleo de Xerbolés, que non conta actualmente con traída de auga. O prazo de execución para estas dúas actuacións é de tres meses unha vez comencen as obras.